Joder, Pablo sempre tardando. Sempre fai iso. Sempre tarda moito. Vamos a ver. Hola. Hola. Vale, xa era hora. Perdón, é que entrou un pouquinho. Nada, vindo de ti xa me esperaba. Sí, é verdade. Si, aquel non. Sí. Trouxeches o uno, non? Si. Pois venga, aquí ainda temos que montar as tiendas e todo. Xa. Oye, chicos, e se damos unha volta? Vale. No, que pereza. Vos quedaros aquí tamén. Si, mellor quedamos. Bueno, sí, pois nos imos. Calquer cousa avisado. Joder, que pesados son, que non podemos hacer nada mal. Sempre co mesmo. Joder, se supera que había este río non me metía. Eu non me meto nin no mar como para meterme no río. Hostia. Que? Meu, mira. Collémolas. Veña, va. Dixeres o que dixo Cristina, sempre protestando, macho. Xa, sempre fai o mesmo. A Lucía atrás dela. Porque Lucía ten medo de quedar sola. Bueno, non vos pasedes, non é para tanto. Hai moitas cousas dela que non sabes. Estes meses cambian moito. Pois a min a verdad, sígueme caendo moi ben. Podríamos che contar cousas, pero... Oye, Lu, que pasou? Que levo moito tempo sen verte baixar. A ver, é que estive algo liada. Tanto como para non baixar en 2 meses. Sí, bueno, a ver, non digades nada, pero estou indo ao psicólogo. Pero por que? Que pasou? Sabes que podes contar con nós. Bueno, a ver, teño problemas ca comida, pero estou mellorando. Pois a mí non vai caer peor por sobre os seus problemas, pero bueno, mellor que llegar de o secreto. Toma. Ei, mirad o que encontramos. Estás de coña. Puto asco, Cristina. Son alucinógenas. A ti como sabes eso? Porque xa as tomei unha vez. A que te fixeron? Nada, así, métente na vibra e tal. Nada máis. Tomámonos. Sí. Si. Sigue. Ti que? No, non fai. Pero por qué? Pero xa estamos todos. Vámonos a tomar todo. Ou Non quero. Pero Alba, va. Proba un. Joder. Sí, non quero. Que si, meu, que isto non se fai nada. Non quero. Ou pesada moito. Pois eu vou a tomar. Eu tamén. Queres unha? En serio non pasa nada. Que non, joder. Que isto ainda tarda en facer efecto. Xa se das fan efecto. E se xogamos ahora a verdade o reto? Eu prefiero que sea un verdad, Veña, va, eu teño unha, cal é o teu cuota favorito? Vodka limón, pero eso me quiero preguntar ya esto que se o pai controla, Pois veña, Pablo, quen é a máis falso do grupo? É porque me preguntas a min, eu non creo que haya falso neste grupo, Digo, pois neste grupo estamos solo para as boas, porque nadie escoita o problema dos outros, nin nada. No, ti sopla máis, porque, madre mía, sempre estás co mismo tema dos porque ti problemas, tes unha madre puta mía. vida perfecta, tes unha puta vida perfecta. Ti non sabes o que é que teus pais non che fagan caso, porque ti tes un mozo, uns pais que te queren, non sabes o que é ter ansiedade, tomar pastillas, que, en plan, ter a puta profesora de historia detrás túa. Cristina, ti que vas facer no futuro? Vas facer bachillerato, porque non sei que, non sei cuánto. Bueno, rapaces, remato coa clase. Chao. Cristina, teño que falar contigo un momentinho. Mira, e ti que vas a facer? Non sei, eu xa non sei. Vas a seguir estudiando? Pois non sei, porque é que non me dan as notas, é que eu, non sei, agobio, me joder. Pero tenes que facer algo. Pois xa. Tía, que tal? Fatal. O único que sabedes falar é de problemas, somos amigos, deberíamos de pasalo ben, sempre estamos con problemitas falando, o único que sabedes é contar problemas, como tico dos gómitos, que son fea, non sei que, non sei cuánto, sempre por con encima eso. que cho conto, vas e dis. Que non se pode puto confiar en ti, joder. Acabas de soltar do meu pai como se fora, bueno. Sabes que me afecta moitísimo, que miña nai ten depresión, que teño que ocuparme eu dela. Que el trae unha puta muller por fin de semana, joder. Pero vos que os pensades, que os outros non temos problema. Por lo menos tus pais non están pegándose todo o día. Esos son problemas pa vos. Pois Esos son sí. problemas pa vos. Mira, se vos conto eu o meu... Temos que falar. Ayer fixen unha prova de 2 meses embarazada. Que dis, Alba? Joder! Non me penso facer cargo disso, Xa está, acabouse o noso.
Que teño 15 anos e levo embarazada 2 meses e meu puto mozo non se fai puto cargo. Bueno, pois é que a vida é unha puta merda. É que eu xa para vivir unha puta vida así prefiero xa non vivila, me cago en Dios. Veña, Pero que vas facer? para. Teca, que cuchillo. Ven sacar que seque. Que te puto chamar a atención, pedazo de gilipollas? Párale, joder. ¡Alba! Alba, no. Contesta, Alba. No contesta, no. quería matarlo, joder. Está sangrando. Es que no me cago en Dios, pues esto es un puto huevo.